A cuarta ruta co Lirio en Ribeira e a Pobra do Caramiñal foi un éxito rotundo. Con 28 establecementos participantes e máis de 2.500 tapas repartidas, os asistentes gozaron de sorprendentes creacións co Lirio de Ribeira como protagonista. Os bares e restaurantes de ambas vilas converteron as súas instalacións en auténticos escaparates gastronómicos, servindo tapas elaboradas con este produto local, cultivado na Ría de Arousa e recoñecido pola cooperativa. Dende tapas rebozadas, tartares e tostas mariñeiras ata empanadas e sorprendentes fusións de sabores, os chefs locais deron renda solta á súa creatividade e converteron cada prato nunha obra de arte. En total foron 28 establecementos participantes na ruta, que se percorreu en varias paradas nas dúas localidades. É un placer estar hoxe aquí disfrutando desta sesión vermú no Zunzún, en Ribeira, gracias a esta ruta de tapas Lirio de Ribeira que está promovida pola OPP da Cooperativa Santa Eugenia e que de logo pon en valor unha das nosas especies máis codiciadas, máis traballadas e que máis momento económico dá non só aos barcos do rastre de Ribeira, sino tamén en termos de porcentaxe unha das especies que máis fan mover o que é a lonxe de Ribeira. A OPP da cooperativa organizadora do evento destacou a extraordinaria resposta do público que non se deixou deter pola choiva. A súa xerente, María José Casais, expresou a súa satisfacción polo éxito da iniciativa, agradecendo o traballo dos hosteleiros locais que, un ano máis, fixeron brillar o Lirio de Ribeira como protagonista dun evento que xa se consolida como cita obrigatoria no calendario gastronómico da comarca do Barbanza, ademais de poñer en alza as cantidades que saíron ofrecidas á carta. De lirio, pois mira, en filete hai algo máis de 120 kilos, bueno, que en lirio, pois eso hai que multiplicalo por algo por 3, máis ou menos, en torno a 300, 400 kilos de lirio, máis ou menos, o que se distribueu entre os locales. A Cooperativa Galega de Mar Santa Eugenia tamén participou na ruta, entregando regalos promocionais entre os asistentes e facendo un chamamento á promoción do consumo de peixe local durante todo o ano. Que a xente de Ribeira, a xente que nos visite hoxe, poida disfrutar desta especie que tanto nos caracteriza e que dende logo o peixe, como non temos que dicilo ben alto, é un produto sano, un produto de calidade, ademais de ser Ribeira calidade, Galicia calidade, que tanto nos representa. Con este éxito, a cooperativa xa pensa na quinta edición do evento, que promete seguir sorprendendo aos apaixonados da boa mesa.